A CIGA denuncia a situación insostible que se está a vivir na atención primaria da comarca neste verán pola falta de facultativos. Lamentan que non se cubran as matronas, fisios ou enfermeiros, que se suman á falta de médicos. A comarca está a vivir unha complexa realidade no referente á atención sanitaria nos centros de saúde. A CIGA do Barbanza vén de denunciar a mala situación que está a atravesar a atención primaria neste período estival. Sárgase a Consellería de Sanidade deixan en evidencia o seu absoluto desprezo pola saúde da poboación e polas condicións laborais do persoal sanitario cunha planificación vergoñenta e irresponsable das coberturas estivais. Este ano a situación é peor que nunca. A xa normalizada falta de pediatras, médicas de atención primaria e persoal de enfermería, este ano hai que sumar a non cobertura de matronas, de fisioterapeutas, de persoal técnico en cuidados de enfermería e incluso de higienistas dentais. Casos como, por exemplo, o Centro de Saúde de Porto do Son son o paradigma do abandono ao que nos someten. Xa que apunta que non se cubrirá ningunha das prazas de cuidados auxiliares de enfermaría, polo que soberá unha operativa entre xullo e agosto. Para atender centro de saúde, sala de rehabilitación e apoio á odontoloxía, porque hai unha higienista dental con reducción de xornada que tampouco está coberta. Creemos que situacións como esta van a afectar non só a situación precaria do persoal dos centros de saúde, senón tamén a atención sanitaria que recibirá a poboación destas zonas costeiras, que se incrementa de forma notable ao longo do verán, xa que esta situación de non cobertura esténdese a todos os centros de saúde da comarca. Queremos denunciar que co plan de cobertura da Xerencia de Santiago Barbanza non se garante nin o mínimo imprescindible para unha atención sanitaria digna, mentres a poboación aumenta nestes meses por mor do turismo e das persoas que retornan á comarca, a Administración retira recursos. Política de recortes que, sostén, está a provocar un deterioro deliberado da atención primaria. Dende a CIGA exiximos a cobertura inmediata de todas as vacacións e ausencias do persoal sanitario nos centros de saúde da comarca, a contratación de profesionais suficientes para garantir unha atención digna á poboación durante todo o ano e, sobre todo, no verán, e un plan de recursos humanos real e efectivo para reforzar a atención primaria, non soamente medidas propagandísticas que non chegan nunca á realidade dos centros. Rexeítase que esta falta de cobertura de postos nos centros de saúde da comarca sexa por falta de profesionais nas listas. A día de hoxe hai 11 personas, 12. Hai 12 TCAs na súa casa, que están facendo contratos día a día. Por exemplo, unha das que está a contrataron o sábado. A parte de 7 personas penalizadas. Penalizadas pode ser que en algún momento rexeitan un contrato e están penalizados durante un ano. Estas penalizacións, cando non hai xente suficiente, non se cumplen, evidentemente, non? Que, no caso concreto de Porto do Son, que só hai 2 TCAs, habitualmente, unhas non se cubran as vacacións, cando a día de hoxe hai 12 persoas na lista sin traballar, non nos poden poñer a excusa de sempre de que non hai persoal para contratar. E afirma que a xestión non é adecuada. Puxéronse máis exemplos sobre a mesa, xa que durante unha quincena non haberá matrona en Rianxo. Preocúpanos que vai pasar con esas mulleres que necesitan pospartos inmediatos, unha lactancia materna nos primeiros 15 días de vida, sin soporte dunha matrona. Pois é difícil que se poida manter sin ese apoio. Entonces, sí que consideramos que cousas que son programadas como unhas vacacións, con unha planificación adecuada aos recursos humanos que dispoñen, que sí que poden ser limitados en un momento determinado, pero as planificacións feitas acorde a esos recursos e con tempo, pois non teñen por que deixar aos centros sin cobertura. Outras especialidades reducen o seu ritmo de traballo, como as cirurxías, polo que a atención aos pacientes se ralentiza, algo o que xopón a CIGA Saúde Barbanza.